súa capacidade para asombrar a este cidadán de Galicia increíble. Eu pensaba que venía aquí un órgano político a debatir con un responsable político. Non pensaba que estaba chamando a un teleoperador digital que dice pulse 1 si quiere leer a ley 7/95, pulse 2 si quiere leer a ley 25/2009, e pulse 3 si quiere leer... Esa é a sensación que teño, con todo o respeto para vostedes. Porque, ademais, mire, eu son aborixen dos Duráns, un barrio obrero de García de Arousa. Miña nai é porteira, meu pai é orfebre de virxenes e de santos, ainda que parezca increíble, pero sei ler, non son parvo. E vostedes nos tocan por parvos, porque plantexa aquí unha cuestión como se o marco legal fose inamovible. E vou dicir máis. Dicen vostedes que a lei está para cumprir as cousas que teñen que facer, onde tamén está para non recibir sobresueldos cando estás no goberno. Tanto, a lei é para algunhas cousas, para vostedes, para outras non. Pero que eu non estou falando da lei de contratos do Estado, non, non. Eu falo dos pliegos de condicións. Vostedes, nos pliegos de condicións de cada contrato, poden poñer cláusulas que digan que se primará as empresas que teñan un expediente limpio na inspección de traballo, por exemplo. Vostedes, neses pliegos, poden poñer un réximen de sancións que resolva os contratos en caso de incumplimentos laborais. Por tanto, é unha cuestión de iniciativa política, non é unha cuestión leguleya. É cuestión de querer ou non querer. Que pasa? Que é verdade que vostedes asumen que algúns mecanismos desos son os normais. Vostedes asumen, como decía aquel grande salvador da patria que ten unha multinacional da venta de produtos de alimentación, que aquí hai que traballar como en China, que a empresa é o primeiro e que, polo tanto, somos pouco esforzados. E vostedes entenden, ademais, que desta crise hai que salir con menos dereitos laborais e fan todo o posible para que o traballador entenda que os seus dereitos conquistados durante séculos de loita obreira están perdidos e non teñen ninguna intención de recuperar esas cuestións. Por tanto, eu lle pido, como responsable político, que me responda en términos políticos. Se quere que lea a lei, me dá o tocho e o volvo a ler e xa lei varias veces. Pero lle pido, en términos políticos, que me diga: teñen intención de incluir nos pliegos de condicións dos nosos contratos este tipo de cláusulas? Teñen intención ou non? E outra cuestión moito máis sencilla: teñen intención de dirigirse a Linorsa e teñen que cumpla as sentenzas? Teñen intención de dirigir a Linorsa para que as traballadoras as que se lles furtou a paga esta de forma ilegal deste Parlamento se lles pague? Porque, senón, eu pediría que lle deixen nos seus despachos sin impar estes días, porque, xa que están cobrando menos, polo menos, que teñan máis días libres. Eu creo que esas cuestións son absolutamente necesarias que vostede me responda. E lle pido, insisto, que non volva a coller o tocho prescrito de forma mecánica e como responsable política, porque parece que non asumiu que vostede é unha responsable política. Eu teño a sensación que o noso goberno non é un goberno de políticos, é un goberno de tecnócratas que manexan como un mando a distancia dende Bruxelas ou dende as multinacionais que manexan a Bruxelas. E eu lle pido que, por dignidade como persona, vostede terá algún criterio, me imagino, non será, non estará posta aí para decir o que dixen outros. Terá criterio, terá responsabilidade, terá unha iniciativa. Parece que non é así. Entón, eu, por a súa propia dignidade, por respecto a vostede mesma como persoa, díganme cal é a súa postura. Díganme se ten pensado chamar a Linorsa e dicir paga, paga esta das nosas traballadoras. E, por último, creo que non é tan difícil asumir e ter claro que non é unha cuestión de modificar a lei, é unha cuestión de os pliegos. Pero outra cousa, se fora cuestión de modificar a lei, se modifica e se fai para que estas cousas se cumplan. Ou acaso vostedes non modificaron, por exemplo, a Constitución, esa cousa que era tan difícil, polo método express, para que hai que pagar primeiro débeda que outras cousas? Pois é unha cuestión de principios e de iniciativa política. E o que eu teño claro é que a única iniciativa política desta conselleira é ir a buscar os papéis e as órdenes en outros sitios, porque está claro que vostede non ten ninguna capacidade de decisión. Moitas gracias.